Buenas, buenas. A ver, que xa está empezando por aí os mildeus a facer estragos nas plantas. Hoxe queríamos falar un poquinho dos diferentes tipos de fungicidas que temos disponibles en Jet, sin carné, para que me entendades. Para todos os que non tedes carné, que sabedes que aquí en A Peneira temos unha variedade grande de produtos para a xente que non tedes carné, cobre, ou, neste caso, puntal, que é fosfetilaluminio. Este é un sistémico, é dicir, a planta absorbe este producto de forma ascendente e descendente, querese decir que, para que me entendades, circula pola savia hacia arriba, hacia baixo e fai incluso tratamento de problemas que teñamos de fungos nas raíces. E depois está o cobre, o de toda a vida, que todos coñecedes. O cobre é un produto fungicida que funciona de contacto, por así decirlo. Non é que a planta o absorba, senón que botándolle cobre nas follas evitamos a aparición deses fungos dañinos. Digámoslo así, para que todos me entendades. Isto é meramente preventivo, non é curativo porque a planta non o absorbe, e isto é preventivo e curativo. Eu sei que todos estades, pois agora, un pouco máis en contra dos produtos químicos e demais, porque, bueno, hai unha nova tendencia. Para todos aqueles que non queirades usar produtos químicos ou sistémicos, temos o cobre. Eso sí, recordade que aquí temos que facer moitísimas máis pasadas. Incluso cada 9 a 14 días temos que darlle unha mauciña de cobre. Se chove, nos lava o cobre, temos que darlle unha mauciña de cobre. Entón, recordade que temos dous, un sistémico preventivo e curativo, e temos o fungicida de toda a vida, o cobre, sulfato de cobre, ese sulfato azul, co que a veces vemos as plantas manchadas. Para elixir o que vos queirades. Aquí en A Peneira temos os produtos Jet para tratar as vosas plantas que precisedes e o asesoramento que necesitades cando vides.